Xa abonda de minutos de silencio. A Concellaría de Igualdade e o Centro de Información á Muller de Pontevedra lanzan un berro neste 25 de novembro. Xa abonda de minutos de silencio. O machismo é terrorismo. A loita feminista está viva. Por nós, polas que virán, polas que xa non están. Concellaría de Igualdade, Concello de Pontevedra.